A Xunta de Galicia investiu case 430.000 euros na mellora de 5 polígonos industriais do Barbanza, algo que destacou a delegada da Xunta, Belén do Campo, durante unha visita ao Parque Empresarial da Tomada, na Pobra do Caramiñal. A delegada da Xunta reuniuse hoxe cos responsables da entidade de conservación do polígono industrial da Tomada para poñer en valor o apoio do goberno galego á modernización dos parques empresariais. Este polígono recibiu máis de 110.000 euros para obras de pavimentación, que incluíron o fresado e asfaltado de viarios, así como repintado e sinalización dunha vía interior de preto de 600 metros. Esta intervención non só é unha mellora estética, é, ante todo, unha aposta decidida pola seguridade da circulación dos centos de traballadores e transportistas que transitan estas rúas a diario. Nesta Pobra do Caramiñal, estas axudas permitiron actuar noutros 4 polígonos da comarca, correspondendo a estes co de Boiro, Rianxo, Noia e Ribeira. En total, 5 concellos da Barbanza beneficiáronse dunha inversión que roza os 430.000 euros. O polígono da Tomada debía ser unha prioridade absoluta e prioritaria deste goberno municipal. Primeiro, reforzamos a protección ca instalación de cámaras de seguridade e agora saneamos o firme a señalización de parte das súas vías. Na provincia da Coruña, estas achegas chegaron a 27 polígonos industriais, cun investimento global de casi 2,4 millóns de euros. O obxectivo, segundo explicou Belén do Campo, é mellorar a competitividade, atraer novas empresas e favorecer o emprego local. Como non podía ser de outro xeito, a Xunta de Galicia e a Consellería de Economía e Industria ten que apostar polas empresas, ten que apostar polo futuro e por eso temos que axudar en gran medida para que as empresas galegas podan funcionar e podan traballar do mellor xeito e por eso esa aposta de axudas nos polígonos empresariais. Anunciouse tamén unha nova da Xunta e é que mañá convocarase unha nova liña de axudas dotada en 3,1 millóns de euros para a mellora de infraestruturas dos parques empresariais galegos. As subvencións poderán cubrir ata o 80% do investimento, con un máximo de 120.000 euros por solicitude individual. Unha orde que quero anunciar que mañá mesmo volve a sair publicada, cos orzamentos da Xunta de Galicia do ano 2026 con 3,2 millóns de euros e, por tanto, seguimos animando para que os concellos o ben de maneira individual ou ben de maneira conxunta podan solicitarlo. Estamos a falar de unhas axudas que poden chegar ata 120.000 euros, un 80% da axuda que entendemos que é viable. Este ano as axudas tamén permitirán actuar en espazos públicos para mellorar a integración paisaxística, así como en iluminación, xestión de residuos, infraestruturas viarias ou servizos centralizados de suministración enerxética.